Bueno, xa dixen que este era un programa de premiados, eh? De premiados e moito que me alegro, xa coa primeira que entrevistábamos, que era a nosa querida Begoña Vázquez como mellor cociñeira galega do ano 2024. Non sei se o noso protagonista nalgún momento, quédalle tempo de narices, todo hai que dicilo, algún día falaremos como pois que no Fórum Gastronómico mellor pois foi mellor cociñeiro galego do ano. Bueno, non o sabemos. O que si xa pode decir é que é unha xoven promesa premiada, neste caso máis polo prestixioso Cordón Bleu. Jacobo Pues sí. Díaz, como estás? Genial, genial, muy bien, súper contento. Muy bien, muy bien. Bueno, a verdade é que, mira, exceptuando os que estamos un pouco metidos neste mundillo, non? E vamos estando pendiente destas cousas, creo que toda a xente sorprendeuse moito esta semana pasada cando soupo da noticia, porque é certo que coincidiu todo isto previa, o sea, posteriormente a que remataran os skills de formación profesional na que, Sí, sí. na que o centro donde ti procedes levou varios premios. Estamos falando do Centro de Paseo das Pontes da Coruña. Efectivamente. E de repente, cando escoitamos os premios, as medallas, todo iso, escoitamos Jacobo Diz preséntase a xoven promesa da cociña del Cordón Bleu, e dixen, ostras, pois a min pilloume descolocado. Sí. Cóntame Sí, al final cóntame un pouco como foi esta aventura, o sea, como fuches a como decidiches participar nesto ou como entraches nesta participación en esta final. Ajá, pues el año pasado se presentó, bueno, un amigo mío, compañero de trabajo y, bueno, súper amigo, que se llama Mateo. Llegó a la final, no le fue muy bien allí, pero bueno, haber llegado hasta ahí ya es un logro, ¿no? Y este año quise apuntarme yo. Me llamó mucho la atención lo que es el concurso y nada, decidí apuntarme y a partir de ahí, pues lo primero que tienes que hacer es, bueno, una carta de presentación, de motivación y una carta también de recomendación de lo que es la escuela, del director y de algún profesor si quieres. Y es lo que hice, ¿no? A partir de ahí, a partir de esas cartas de presentación y todo, escogen a 50 de toda España. 50. Sí, a 50. Y esos 50 teníamos que hacer una videorreceta con X bases que nos daban, que era, bueno, hacer una popieta de trucha con una salsa y varias cosas más. Y nada, a partir de esos 50 vídeos, la gente que tenía, bueno, tenía que votar en una aplicación, bueno, en la página del Cordon Bleu, y después el jurado también lo evaluaba todo, ¿no? Y cogían a 10 para la final que se celebraba, bueno, hace un par de días fue, en la Escuela del Cordon Bleu en Madrid. Y nada, fuimos esos 10 seleccionados, que bueno, yo era el único gallego, entonces estaba súper orgulloso pues eso, por representar a Galicia. Y nada, pues allí fue la final. Bueno, nos dieron también unas bases para preparar el plato, en las que, bueno, tenemos que usar pichón, la pechuga y la pata de la forma que quisiésemos, una guarnición vegetal, una salsa y arroz. Entonces, a partir de ahí, nosotros creábamos lo que es, pues, nuestra propuesta, ¿no? Bueno, Jacobo, voltemos un momento atrás. Estás estudiando cociña, ciclo superior, como é agora mesmo eso? Pues sí, empecé estudiando el medio hace 4 añitos y me metí, la verdad, sin estar concienciado de lo que era la cocina como un trabajo, ¿no? Y la verdad que me llamó muchísimo la atención, encontré mi pasión, lo acabé, hice las prácticas bueno, en un restaurante de Cambre, en As Travesas, y después empecé el superior. Y nada, siguió encantándome, empecé a apuntarme a concursos y estas cositas, ¿no? Y pues hasta aquí. Al final acabo de acabar bueno, el superior, estoy ahora haciendo las prácticas, que las empecé hace 2 días, y nada, encantado, la verdad. Cantos anos tes, Jacobo? 21, 21 añitos. 21 anos, eh? Fixadevos o que eu estaba dicindo fai un momento, non? Todo o percorrido todavía que queda por diante. En todo este proceso, Jacobo, é moi importante, eu creo, non? O profesorado que un ten, non? Sí, superimportante. Al final, bueno, el profesorado que tenemos en nuestra escuela, en el Paseo de las Pontes, es increíble. Y si ven Eso, alumnos que tienen ganas de aprender, de trabajar y todo, pues van a darlo todo por ti y te acompañan a donde sea, te enseñan, te motivan. También la dirección del instituto, bueno, en tanto a concursos y todo esto está muy guay porque te animan a que te apuntes a eso, que al final todo sirve para el aprendizaje y nos apoyan en todo lo que queramos hacer, la verdad. Bueno, eu vi unha persona estos días casi tan, non sei si tan contenta ou máis que ti, Bea Sotelo. Que me dis de Sí, Bea sí, sí. Sotelo? Pues es que es increíble, es mi vecina, eso lo primero, que también por ella, sí, por ella fue que me apunté al ciclo, la verdad, al ciclo medio. Y nada, el primer año fue mi tutora, en primero del superior también, y bueno, también trabajaba con ella, ahora ya no, en Illas Gabeiras, en Ferrol, y es increíble, es una persona increíble, la verdad. Es Por que foi ela contigo alá? Pues porque la elegí yo, la verdad. Ah. Después de, sí. Después de todo lo que hemos pasado juntos, yo creo que era la persona indicada para tanto ayudarme durante el proceso de creación del plato y todo, como para venir allí conmigo y disfrutarlo. Sabes que é unha referencia, Bea Sotelo, Sí, verdad? sí. Sí, es increíble. Yo ya la conocía de antes porque también, bueno, su hijo juega al hockey y yo juego al hockey también en el mismo equipo. Entonces también por eso nos conocimos. Al final son, bueno, muchos años desde que la conozco y es una persona increíble. No podría decir nada malo de ella, la verdad. Que podo dicir eu? Que penso exactamente o mismo que a ti, e iso que fai moito que non falo con ela, pero sí é certo que ten esa forza maravillosa, ademais, esa capacidade de transmitir esa enerxía boa, ese, Sí. E é exixente, eh? Sí, también, también. Pero ten esa boa enerxía que é maravillosa e me alegro moito de vela por aí. Alegreime moito de verte a ti celebrar este premio, conseguir este premio e ver que estaba ela por aí tamén. A verdade é que me gusta moito. E fíxate, ti tes 21 anos, pero me estás dicindo que tamén estiveches no Illas Gabeiras. Estamos falando dun restaurante do Grupo 9 cun percorrido que está ademais este ano de gran celebración. Xa, como non era pouco eso, como non era pouco, levas 2 días no restaurante referencia agora mesmo de Galicia, Culler de Pau. Efectivamente. Es algo increíble, la verdad. En cuanto bueno, mi profesor de este año, que era Roberto Bermejo, me dijo, bueno, a una compañera y a mí, a una compañera que fue la que ganó Panadería en Skills, que, bueno, es María, de hecho está aquí conmigo, se vino de prácticas. Hola, María. Sí. Por ahí está, por ahí está. Podes achegarte, podemos entrevistarte tamén, María? Sí, sí que viene, sí. Sí, ven, así, hombre, ven. Así me gusta, María. Aproveitamos este momento fantástico. Ven aquí, hombre. Le da un pouco de vergüencita. Hola, María. Aquí tedes a María, gañadora de panadería en o Skills. Sí, en Skills, en Spain Skills, sí. Bueno, que me estás contando? Esto, Sí. Temos unha concentración de talento nese piso que é un espectáculo. Increíble, bueno, increíble. Esto surgiu un pouco de imprevisto, non me esperaba esto ahora. Bueno, que sepades que vou rematar hoxe o programa falando con un tal Pablo Sobrado. Eh? Anda. Que creo que está máis contento todavía que todos vos. O sea, sí, está pletórico. Nos suena un pouco, nos suena, nos suena. Bueno, por certo, sí. María, ti que estás tamén aí para facer as prácticas en Culler? Sí, empecé, bueno, o mismo día que Jacobo, levamos 2 días, sí, de prácticas. Bueno, oye, aproveito, Jacobo, non quero quitarte protagonismo, pero No, hombre, no. María, como foi esa experiencia no Skills? Pois a verdade é que increíble. Bueno, aínda o estou asimilando porque foi fai unha semana e pouquiño. Sí. Pero moi ben, a ver, é unha experiencia dura porque hai moita presión, pero ao final vale moito a pena. É unha experiencia increíble. Eu o digo porque, bueno, este programa ten 16 anos de historia, vale? Do cal me sinto tremendamente orgulloso e me sinto moi orgulloso porque fun dos primeiros medios de comunicación en falar seriamente dos skills, todo esto teño que dicir ademais gracias a Diego Mosquera, que é un gran valedor de moitos alumnos nos campeonatos dos skills, nos campeonatos nacionais, etcétera, etcétera, non? Unha gran aposta por ese alumnado competitivo con capacidade precisamente para demostrar cousas como estas, non? E o skills que me parece, a min paréceme algo maravilloso, non? Que creo que para vós como estudantes é un reto maravilloso tamén, non? Sí, sí. Sí, sí que. É duro, pero. Claro. Sí, son moitas horas de traballo, pero bueno, tanto eso como calquer outro concurso, ao final, se te propós facer algo, pois tes que esforzarte ao máximo para conseguir. Sabes que te estamos vendo como si estiveras enriba do hombro de Jacobo, sí. Estás aí como alonxada de nós, non teñas medo, Así. non teñas medo. Ah, sí. Espera, que saco la silla y así. Bueno, es que no tenemos mucho espacio no, aquí. Non vos preocupedes, non vos preocupedes, eu estou encantado de... Ademais, os que me coñecen saben que me gusta moito asaltar así sobre a marcha a xente, pero que precisamente a naturalidade é o que fai precisamente importante este programa, non? Jolín, de verdad que me alegro un montón, María, de coincidir tamén contigo, porque é certo que quería falar despois con Pablo Sobrado sobre os skills, porque creo que ademais o voso centro, pois creo que, bueno, veu cargadiño, non? Que eso é importante, non? E estáis, ademais, levaches a medalla nun sector no que eu creo que necesita mellorar moitísimo na formación, tendo unha boa formación, como está comprobado, pero o sector da panadería creo que é máis importante do que realmente valor ten e que debería de traballarse máis firmemente en mellorar todo o coñecemento sobre a panadería, non? E ademais que é unha modalidade difícil, non? Con que gañaches ti alí? Bueno, tiñamos que facer diferentes modelos de pan con fariñas diferentes, fixemos centeno, trigo, baguette francesa, que é a máis clásica, despois tamén produtos de pastelería, de máis clásicos a outros máis un pouco máis innovadores, e tamén nos deixaron a nós experimentar un pouco e añadir rellenos diferentes e decoracións. E o último día tiñamos que entregar unha peza artística que se fai con unha masa de fariña de trigo e de centeno. Oye, un aplauso virtual para a nosa María tamén, eh? Noraboa, María. Bueno, Jacobo, ti agora plantéxache un reto tamén importante, porque xa tes un premio tamén dentro do mundo da cociña. Estades os dous, vades a estar en prácticas de cociña ou ti vas a estar levando parte de panadería, María? No, eu estudiei tamén cociña, o de panadería veume así un pouco Ah, vale. De segunda opción, pero bueno, tamén me gustou, aprendín moito, entonces valíome de moito. Pero su pasión es la cocina, Sí, como sí. la mía Sí. también. Sí. Sí. Bueno, oye, me parece moi guai, de verdad, porque aparte creo que estades nun bo centro educativo e ides a unha boa escola de cociña, eh? Sí, es increíble. Porque creo que ademais o que diferencia un pouco a cociña actual precisamente é un discurso, e un discurso firme, non? Un discurso firme con un discurso desarrollado, cun proceso importante detrás, e iso é o que leva facendo todo este tempo Javier Olleros, e creo que é un bo formador, creo que ides aprender moito con el e con todo o equipo que ten aí, e me encanta saber que ides a formarvos agora nas vosas prácticas aí. Despois, xa veremos que pasa pola vosa cabeza despois. Pues yo creo que los dos tenemos más o menos la misma idea de lo que queremos hacer. Sí. Que es, bueno, en cuanto ella acabe lo de con Skills, que aún tiene el mundial y el europeo, y yo acabe con mi formación en el Cordon Bleu, que la empezaré, no sé si el curso que viene o la siguiente, pues queremos viajar, trabajar en diferentes sitios de España, del mundo, adquirir conocimientos, ver lo que más nos gusta y luego volver, ella no sé si a Ponteceso, que es de donde es, y yo a Cambre, y montarnos nuestros respectivos restaurantes ou incluso juntos. Mirade, eu fai uns anos pasoume unha cousa cun alumno da Escola de Superior de Hostelería de aquí de Compostela, o amigo Alex Veiga, un alumno, no que a súa primeira entrevista foi cando presentaban o seu plan, a proposta final de carreira, non? De ciclo. Ajá. E comprometímonos a seguirnos ao longo do tempo, quero dicir, cada vez que iniciara un novo proxecto, unha nova historia, contaríamolo aquí no Comer e Falar, non? Que guai. Contamos o seu paso por un gran importante restaurante de Madrid, o seu paso por terras noruegas nas que está agora mesmo, en diferentes proxectos. Voume plantexar como reto que imos a ir contando a vosa bagaxe, vale? Co cual a Pois próxima cita vai a ser cando rematedes as prácticas en Culler de Pau. Qué bien, qué bien. Tomamos nota? Hombre, genial, perfecto. Oye, Jacobo, María, María, Jacobo, noraboa aos dous, alégrome ademais, grazas por este momento que me regalaches de tervos os dous aquí. Alégrome de corazón, de verdade, e o único que vos podo dicir é que disfrutedes ao máximo, vale? Mil gracias. Moitas Sí, gracias. tenemos Sigades disfrutando desto. Aí está o sitio. No momento que non disfrutedes tamén, é momento de parar e de pensar. Pero mentras tanto, seguide disfrutando e aprendendo. Enhoraboa aos dous, de verdad. Muchísimas gracias. Aí ustedes, Jacobo e María, dous gañadores, así como sonan aquí no Comer Falar. Grazas.